En primeiro lugar, eu quero manifestar o meu estupor e a miña indignación porque esta Cámara se teña convertido nun lugar para facer anuncios publicitarios en plena campaña electoral. Aquí, perdonen, estou intervindo eu. Cando falen vostedes, pois estarán nesta tribuna. Silencio, por favor. Ten razón. A interpelación tratábase dun tema en concreto. O señor voceiro do Partido Popular nin interpelou a consellera nin se posicionou sobre a miña interpelación. Falou do que lle deu a real gana. Eu estou abraiada. Aquí se pode facer o que nos dé a gana nesta Cámara. Bueno, estes son os defensores da democracia que non respetan nin os regulamentos dos parlamentos nin siquiera responden ás cuestións que se traen a esta Cámara. En fin, señora Mosquera, que tristeza, non é vostede nin capaz de contestar unha pregunta, unha interpelación de 2014, nin siquiera a de fai un ano é capaz vostede de contestar. A mí dame lástima que vostede xestione a nosa sanidade. Lástima porque vostede só é unha pantalla, unha colaboradora imprescindible para o espolio do patrimonio público na nosa sanidade. Dixo vostede que ter abertos os hospitais durante o verán completos era un derroche. Vostede se escoita cando fala. É un derroche de reducir as listas de espera durante os meses de verán na pública. É un derroche atender as persoas con normalidade durante o verán. É un derroche non obrigar a xente a agardar nos corredores das urxencias durante o verán. É un derroche cubrir as vacacións do persoal. Dixo unha barbaridade. Eu espero que se retrate. Eu non sei se se escoita as veces cando fala ou se o trae por escrito e non o reflexiona. Vostede fala da sanidade pública como se fose unha empresa e que levan vostedes o liberalismo nas veas, o levan nas veas, e permítese falar de derroche como se a sanidade pública fora algo que tivera que dar algún tipo de beneficio. É un dereito. A ver se se entera, é un dereito, non é unha empresa privada. Se quere xestionar a empresa privada, váyase vostede a empresa privada, sitios non llan faltar. Dixo vostede, ademais, unha vez aquí nesta Cámara, cando se refería aos traballadores do servizo privatizado de mantemento do Hospital do Meixoeiro, que claro, que o primeiro eran os traballadores e as traballadoras públicos, por certo, estes que levan sin cobrar os atrasos desde que cambiou a empresa. Claro, pero vostedes non deron os datos de cobertura das vacacións para ser primeiros públicos, tampouco lle fan moito caso. Esqueceuse vostede de dicir que só lles deixan collerse o sumo 15 días en vacacións en verán, porque aquí parece que a culpa teñen os profesionais por coller as vacacións en verán. Oi, que privilexiados. Se esquece vostede que os dereitos laborais gañáronse con suor, con loita e con mortos que vostedes siguen sen recoñecer todavía e que desgraciadamente siguen sen ter recoñecida a súa aportación á democracia. Pero mire, vostede non se entera do que pasa na nosa sanidade, porque hai moitos profesionais que nisiquera lles deixan coller as vacacións en verán. Eu, as poucas posibilidades que tiven, as poucas veces cubrindo a reducción de xornada que tiven de coller ou de desfrutar vacacións, porque o resto de veces evidentemente nin más pagaban, pois moitas veces non deixaban collelas nos meses de verán, te obrigaban a collelas en outubro, en novembro, e eu non son unha excepción, non é unha norma para as enfermeiras comunistas. Como vostede pode atreverse a dicir que o índice de ocupación é do 77%? Primeiro debería aclarar vostede como contabilizan esa ocupación. Eu lle pido na réplica que me explique o método estadístico que utilizan para calcular esa ocupación de camas. Pero a ver, señora Mosquera, vostede reflexione conmigo. Se sobran camas, por que hai colapsos continuamente por falta de camas? Reflexione e pense conmigo. Se sobran camas, como é que hai traslados ás privadas? Que raro, é unha cousa rarísima. Señora Mosquera, non a creen nin no seu propio goberno, nin siquiera o señor Feijó saiu en primeira instancia a defendela cando vostede censurou o informe da Comisión de Bioética. Por certo, tampouco respostaron na Comisión de Sanidade como xustificaban esa censura dese informe. Dígallo vostede, o xerente do Sergas, outro que tampouco resposta cando ven a Comisión. Por certo, dos seus compromisos, cero. 13 despedimentos en Povisa que seguen despedidos e vostedes non foron capaces aínda nin de facer cumplir a empresa coa legalidade vixente. Vostede non se merece xestionar a nosa sanidade pública. Vostede baterá o récord de peticións de dimisión outro ano
polo tanto, de peches e outro ano, polo tanto, de paro para o persoal sanitario. Polo tanto, vostedes xa se pode ir anotando unha petición de dimisión máis.